de oposición ao bipartito e non son quen de defender aquí ninguna das súas xestións nesta sala. Moi mal o están a facer. Señora Rodríguez, nos gustaría que nos explicase e explicase aos galegos e as galegas por que razón non van a votar a favor da proposta de resolución número 37 da Alternativa Galega de Esquerda que fala da cultura da paz. Gustaríanos saber cales son os motivos que impiden que o Partido Popular non vote a favor desta proposta. Vostedes, que aos que tanto les preocupan temáticas como se ten reflectido hai un momento nesta Cámara. E tamén nos gustaría saber por que non apoian as nosas iniciativas que instan, por exemplo, a derogación da Lei 2012 de 29 de febreiro, que é un ataque brutal contra os traballadores e traballadoras públicos. Si estamos saindo da crise e se todo vai tan ben, por que non deixan de agredir a uns traballadores e traballadoras que non son culpables de nada, que son víctimas desa crise que é a súa estafa? Nos gustaría tamén saber por que non votan a nosa iniciativa que denominamos de Rexeneración Democrática, que efectivamente é un elenco transversal, profundo, combativo contra a corrupción en todas as áreas da vida social e pública. Díganle a esta Cámara por que votan en contra de estas medidas. Medidas que son absolutamente asumibles. Por exemplo, erradicar as portas xiratorias, por exemplo, o escándalo da Señora Consellera de Sanidade, ou, por exemplo, o escándalo do señor alcalde da cidade de Compostela, que, como ben saben vostedes, foi un exemplo claro deso que se denominan as portas xiratorias. Díganlle aos galegos e as galegas por que din que non a esa medida que, efectivamente, en varios puntos explicita Alternativa Galega de Esquerda. E díganos tamén, porque hai que explicarlo, vostedes que efectivamente rerum novarum, hai a doctrina social da Iglesia, señor Puy, lamento que non estea, señor Feijó, por que votan en contra do plan contra o plan da malnutrición infantil? Díganos por que razón vostedes din que non a iniciativa da Alternativa Galega. Vostedes que están tan preocupados pola pobreza, como diría Mario Benedetti, los pobres huelen mal. E efectivamente, para vostedes, los pobres huelen mal. E por eso se van a dar o botón dicindo que non. Esa é a realidade. Somos escoria, os chas do século XXI, sin lugar a dúbidas. E tamén nos gustaría decir por que votan en contra vostedes, por exemplo, das medidas que levamos adiante na educación. Por que siguen priorizando os concertos privados, señor conselleiro, siguen afortalando con recursos públicos os centros concertados ou siguen mantendo 28 millóns de euros para os profesores de religión, efectivamente, en detrimento do ensino público. Ou, por exemplo, por que incrementaron os menús dos comedores escolares ata 4,5 euros? Presumiron vostedes de novas prazas. Efectivamente, novas prazas. Pero antes había un 21% de familias, perdón, ao revés, había un 8% de familias que pagaban e agora son o 21%, señor consellero. Sí, señor consellero. E insisto, un menú que pasa de 3 a 4 euros e medio. Díganos por que razón non votan a favor do que nos pedimos un plan pase niño de retirada dos concertos escolares. Díganos tamén por que non votan en contra desa LOMCE sexista, reaccionaria e franquista, señor consellero. Díganos tamén se van a cumplir hoxe mesmo, se adiantaban os medios de comunicación a 21 sentenzas xa en contra da súa consellería. Díganos se van a seguir sendo desobedientes no cumplimento das sentenzas judiciais. Díganos se van a demandar a defender o ensino público. Nos xa sabemos que non, que siguen a impoñer as súas razóns ideolóxicas e que empregan a cultura como unha arma de destrucción masiva. Efectivamente, como no vello franquismo nos vellos tempos, cultura para ricos e cultura para pobres. Díganos se van a votar a nosa iniciativa na que pedimos un bono social para a cultura, porque non é xusto, señor consellero, que esteamos a pagar, por exemplo, un elemento vital como un libro a un 21% de IVA, porque non é xusto, señor consellero, non é xusto que para ir ao cine esteamos a pagar un 21% de IVA. Díganos por que razón non vota a favor dese bono cultural, ou díganos, por exemplo, por que non deixa de agredir as bibliotecas públicas, que parece que lle teñen medo, por que lle retiran os concellos as subvencións para mercar libros que tiñan a toda agora. E díganos tamén se van a retirar
o eximindo canon das bibliotecas e do uso público da cultura no noso país. Ou expliquen por que van a votar en contra destas iniciativas. E tamén expliquen por que votar en contra das nosas iniciativas sobre a sanidade privada. Queremos efectivamente resolución do contrato do PCI de Vigo. Queremos que se siga co plan de infraestructuras sanitarias. Queremos que abran as camas que teñen pechadas. Poñolle un exemplo, señora conselleira. Hospital Naval de Ferrol. Vostedes foron ali, moito boato, inauguraron a segunda planta, unha planta fermosísima, ao día seguinte planta fechada, pasaron anos, así seguimos. Díganos tamén se van a repoñer as taxas na sanidade pública. Nos xa sabemos que non, por eso vostedes van a votar en contra. E eu quero, sin perder moito tempo, como fixen o ano pasado, señor Feijóo, vou dedicar un glosario que tildei o ano pasado, un glosario dun goberno de ananos. Hoxe vou a repetir con outras definicións para que vexa que temos imaginación. Este é o glosario do goberno de ananos. E di así: A de abanca, espolio do aforo galego, roubo dunha ferramenta financeira sistémica para o noso país, mentira e fracaso de Feijóo. B, neste caso repítese, a ver o B de barbarie, práctica política e social dun sistema apodrecido que condena a máis e máis persoas á pobreza e á exclusión social. C, de carta retroactiva, canallada administrativa dun goberno que non quere paguitas e si o sufrimento que causa a desprotección social. D, de diluvio, catástrofe mítica que o goberno Feijóo tenta facer real na vida económica e social da xente do común. E, de España, coartada canalla do PP para soballar as liberdades nacionais do povo galego e dos povos do Estado. F, de flotéis, armada mexicana que ia inzar de traballo e emprego a Ferrolterra e Vigo. Mentira prototípica de Feijóo. G, de galego, lingua e cultura que enche de odio a un goberno alleiro. H, de honra, predicado imposible do goberno de Feijóo. I, de ineficacia e incompetencia, elementos explicativos da desfeita que causa a Xunta no noso país traballador. K, de kamikaze, práctica deste goberno para facer llogar aquí a súa poboación. Eso é o que están a facer. L, de loita, concreción práctica da dignidade dun pobo que se quer libre e con dereitos. M, de Mars, moi citado últimamente nesta Cámara, fantasma que turba os soños cobizosos dos amos deste goberno ao darlle voz crítica e racional aos explotados e explotadas da terra. N, de Navantia, o mellor estaleiro para o peor goberno, a industria vital de Ferrolterra que afogan as mentiras e a obediencia coatroica de Feijóo. N, de Ñoñería, comportamento que privilexia unha hipócrita cortesía parlamentar sobre o respecto debido ao noso pobo contra que se lexisla de cotén. O, de obediencia, revisión do goberno Feijóo respecto das empresas, amigos indirectos con negocios oscuros, goberno Rajoy e homes de negro da Troika. P, de paro, cárcere material na que malviven máis de 300.000 galegas e galegos, parella social da pobreza que se estende a máis de 650.000 persoas neste país. Q, de queixas, persoas moi ambiciosas que buscan obter éxito e gañar cartos por riba de todo o demais. Sinónimo de neoliberais, especuladores, banqueiros, grandes empresarios e outros. R, de recortes, maltrato que practica o goberno Feijóo sobre os servicios públicos e a nosa cidadanía. S, de sufrimento, secuela na sociedade derivada de gobernar para os poderosos señores dos cartos. T, de tarxetas opacas, en Galicia aínda non sabemos como e quen as disfrutou nas bellas caixas, na mentras o goberno Feijóo impide que a Comisión das Caixas continúe e conclúa os seus traballos. U, de usura contra a sociedade, modalidade de rescate bancario que nos entrega a xente do común as nosas vidas e esperanzas como prenda de beneficios alleos. V, de violencia, resposta brutal e ou sofisticada dun goberno ilexítimo ao seu pobo. Alcume de Samuel Juárez. Xe, de xenoflexión, postura na que o goberno Feijóo recolle os dictados de Rajoy e da Troika. E Z, de zafallar, as formas dos consellos da Xunta e as súas decisións. Señor Feijóo,
Nos queremos rematar esta intervención lembrándole, non sei se o coñece, que vostede parece o rei Minos. Seguro que sabe que o rei Minos tiña que sacrificar en Atenas, tiña que entregarle a razón de 7 rapaces e 7 rapazas para ser devorados. Vostede é o noso rei Minos, devorando a nosa xente a favor da Troika. E remato xa, coa tese tercera de Benjamin, conte a verdade sobre o noso povo. A xente derrotada, os vencidos, aínda que só representamos nesta Cámara a 200.000 votantes, temos dereito a que se nos conte a verdade. Temos dereito a saber o que está a pasar. Por tanto, señor Feijóo, deixe de mentir nesta Cámara e atenda ás necesidades reais do povo galego. Gracias, señoría. Señoría, independientemente de que eu non comparta moitas das cousas que se dixo no seu abecedario, hai unha que lle teño que repetir, se non hai outra que lle queira ver, e é que este goberno é lexítimo, porque está elixido por voto da súa. Non, lexítimo, lexítimo. Entón, polo tanto, ou a retira vostede, ou a retiro eu. Se a retira vostede, non hai ningún problema, non a retira, pois todo xa retiro eu, é unha chamada. Grupo Parlamentario Socialista, señora Gallego. Moitas grazas, señor presidente. De novo, bons días, señoras deputadas, señores.